O día 30 de agosto, as familias e alumnado do CEI Prácticas descoñecían a situación na que se atopaba o mestre condenado por agresión sexual Martiño Ramos e se impartiría clase ou non novamente este curso. Poucas horas despois, entéranse de que a Consellería comezou un proceso de suspensión que se resolvía ese mesmo día, afastando-o das aulas. Que se non fora por a denuncia social feita gracias á movilización de familias que se poñen en contacto con nós e que conxuntamente levamos a cabo esta protesta e esta denuncia pública, hoxe o agresor sexual estaría no centro escolar. Entón creemos que é absolutamente irresponsável e cómplice do agresor a actuación que ten a Consellería de Educación. Tamén queremos decir que este é o caso de Martiño Ramos Soto, pero que isto pode estar sucedendo en moitos outros centros e xa vemos como se derivan, cuáles son as dinámicas que ten a Consellería de Educación. O curso anterior foi titor neste mesmo colexio de alumnos de sexto, impartiu informática e chegou a pernoctar con eles nunha excursión. Os pais non recibiron información en ningún momento nin se tomaron medidas cautelares por parte da Consellería. El deulle clase de informática á miña nena. Bueno, aparte, el deu clase en sexto, foi titor de sexto. Bueno, nós xa sabíamos que algo había, non sabíamos detalles concretos, porque ese foi un dos principais problemas, a falta de comunicación coas familias, non? Entón, claro, a medida que foron saindo as noticias e tal, pois a inquietude foi maior todavía, porque claro, cando xa sabes o que hai, e logo pensas que este señor deulle clase á túa filla durante todo o curso, porque fixeron o que tiñan que facer, pero fixeron tarde, fixeron como 3 anos tarde. Ademais, eles citan un artigo, cando fan o comunicado, no que se di que calquer docente que este encausado ou con sentenza firme. Neste caso estaba encausado, entón ninguén entende por que non se fixo nada antes. E exiximos disculpas ás familias e ás crianzas que se viron expostas unha vez que foron coñecidas os feitos, que se viron expostas durante todo o ano escolar anterior a un espazo violento nas aulas e, como ben decíamos no comunicado, a ser titor e profesor de informática onde tiña acceso a correos electrónicos das alumnas. O sea, é absolutamente incomprensível como se pode seguir mantendo a unha persoa con risco para as crianzas, incluso acompañalas a unha excursión onde hai pernoctas, onde sabemos que as familias protestaron porque non querían que as súas crianzas foran con este individuo de excursión e non se moveu ficha. Durante o curso houbo queixas de pais aínda sendo descoñecedores deste asunto por mala praxe cos estudantes.